E hoxe, que estamos no Día Nacional do Trasplante, saudamos a Tomé. Moi boa tarde, Tomé. Encantado. Tomé, estás trasplantado de corazón dende o ano 2013. Correcto. Desde xuño do 2013. Fuche trasplantado moi novo. Sí, con 32 anos. Como te atopas agora? Perfecto. Moi ben, pois nos alegramos moito. Pois, de contado, Tomé, cóntanos a súa experiencia como trasplantado de corazón, pero antes, pois, imos ver como funciona o sistema de doazón e trasplantes en Galicia. O ano pasado realizáronse 429 destes procedementos cirúrxicos e é todo un récord. Sempre adoitamos dicir que as segundas partes non son boas, pero só hai que acudir aos datos. 429 persoas en Galicia recibiron un órgano no ano 2025. Récord absoluto desde o inicio do programa de doazón e trasplante en 1981. A taxa de doazón acadou este ano pasado tamén a porcentaxe máis alta da súa historia, con 143 doantes de órganos cadáver na nosa comunidade, superando así as recomendacións da Organización Nacional de Transplantes. O ano 2025 fixo que desas 429 persoas trasplantadas, 229 vivan cun ril novo, 116 cun fígado novo, 51 cun novo pulmón, 26 persoas cun corazón novo e 7 cun novo páncreas. Porque ás veces as segundas partes non son o final da historia, senón o verdadeiro comezo dunha vida nova. Que bonito, eh? Así é, a xenerosidade de outras persoas e a sanidade pública, por certo, as unidades de trasplantes en Galicia son do mellor que hai, brindan segundas oportunidades como a que lle deron a Tomé. Como foi o teu caso? Pois mira, o meu caso foi, como dixemos, no ano 2013. Eu din que foi algo vírico, vale? Como? Entón, din sempre que podía ser por o tema dunha gripe mal curada. Eu sei que en decembro de 2012 o que tuven foi unha fiebre moi grande de 40 para arriba. Estuven como 2 ou 3 días pois na cama cuidando esa gripe, non? Pero resulta que a finales de xaneiro eu seguía botando flema con un poquiño de sangue. Eu son tozudo. Nunca quixen ir ao médico, non? Pero sabemos como é unha mamá. Benditas mamás, porque Correcto. grazas a ela fuche ao médico. Correcto. Entón, veume que tiña esa flema con un poquiño de sangre e mandoume ir ao hospital para que me viran. Porque me dixían, ti tes neumonía, non sei que, non sei canto. E resulta que non era neumonía, sino que me sacaron a placa ao peito e viron que tiña o corazón demasiado grande para a miña edad que tiña. Entón, claro, había que averiguar a ver o que pasaba. Entón ingresárome e dixéronme que tiña o corazón demasiado dilatado e que tiña unha miocardiopatía dilatada, bastante severa no lado esquerdo. Déronme tres oportunidades, tres solucións, vamos. Unha é que eso revertira, volver á súa posición normal, outra é que se quedara estancado, ou a terceira opción acabaría en trasplante. Guau, e ti, a primeira vez que escoitas Tomé a Claro. palabra trasplante? Claro, diste, hostia, trasplante. Como quedas? Como que trasplante? Sabes? Pero claro, que pasa? Que van pasando os anos. Pasaron 2 anos e dinche, isto xa non vai revertir. Pasa despois, di, a ver si vamos conservalo. Pero resulta que o corazón vai a peor, Ti seguías tendo achaques durante estes anos, Correcto. entendo. Entón, un dos achaques era taquicardias. Entón, que pasaba? Que me provocaban taquicardias, e ao provocaban as taquicardias, eu caía ao chan. Pasaba de estar 60 pulsacións por minuto a 250. Guau. Madre claro, mía. A sangre non pasaba á cabeza o que fai é cortarche o riego e caes ao chan. Entón, claro, estás inconsciente hasta que volva o latido outra vez ben. Solución, que me meteron un DAI. O DAI é un desfibrilador automático implantable. Entón, o que fai é como un seguro de vida. Claro. Ante esas situacións dache como unha pequena descarga ou algo semellante, non? Para, de algunha maneira, volver a recuperar o claro, ritmo cando cardíaco. ve que hai algo anormal, avisa e dai así un chispazo. Hasta que ve que o corazón non lle fai caso, dai un golpe fuerte para que volva ao seu ritmo normal. Pero a cousa non quedou aí. Entón, claro, o corazón cada vez iba peor e que pasaba que me encharcaba os pulmóns. Entón, claro, eu tiña líquido nos pulmóns. E chegou un momento que dixeron: "Mira, non podemos perder os pulmóns. Entón, hai que facer as pruebas do trasplante." E nada, era en novembro, concretamente no ano 2012, que me fixeron as pruebas do trasplante, era apto para facer o trasplante. E canto tarda en chegar ese novo corazón para ti? A min tardoume máis ou menos de 7 a 8 meses. Como viviche eses meses? Buf, faise duro. Faise duro porque ti date conta que a consecuencia da miña felicidade, eu estou desexando, entre comillas, a morte de alguén. Buf, que duro eso, É que claro, é o que apuntaba Juan, Pero non? chegabas Que a pensalo, chegabas a pensalo dese Sí, xeito? sí. Sí? Sí, É que sempre o digo. É normal, que tes que pensalo, senón como chega ao corazón? Claro, sempre o digo, gracias a unha amiga miña que é profesora alá en Muxía, que se chama Luisa Gerpe, sempre me dixo: "Mira, Juan, as mortes que podemos aproveitar, aproveitémolas. Así que, por eso non te preocupes." Ademais, vindo dela, que a pobre, pois, tuvo unha irmán, pois, que tuvo así un accidente, pois, tal. E con esas palabras, eu foi cando empecé a cambiar o meu chip. Porque ti sentíaste culpable nesa espera? Sí, hasta ese momento. Pero despois, unha vez que me dixo as mortes que podemos aproveitar, aproveitémolas, pois, a partir de aí, pois, a mentalidade se foi cambiando pouco a pouco. Despois, claro, chegan Navidades, porque claro, eu entrei na lista en noviembre. Chegan Navidades e dis ti: "Puf, habrá algo." Chega xaneiro, Reyes, todo, habrá algo. Porque canto tempo, o sea, canto tempo. Non o sabes. Non, claro, ti estás Ten agardando. que ser o perfecto. Ademais, a mí xa me dixeron: "Juan, ti eres novo, tes 32 anos e necesitamos o corazón perfecto para ti." Que tiña que ter ese corazón? Pois as medidas perfectas para as válvulas, o tamaño, Que coincidira. todo, correcto. Bueno, e ao tratarse dunha persoa tan nova, que a súa obsolescencia non fose moi curta, é dicir, que fose un corazón que che permitise vivir aínda moitos anos. Entendo que non é o mesmo trasplantar a unha persoa de 30 anos que a unha persoa máis maior. Correcto. Efectivamente, así é. Pero xa che digo, faise duro. E como chega ese momento no que tes un corazón, como te avisan, como Pois, é ese proceso? Na maneira que menos o pensas. É o que estaba dicindo, en plan, pensas que vai ser un día destes especial como Semana Santa, Carnaval ou tal, e chámanche un día calquera, un sábado, ás 2 da tarde, chamaron por teléfono e colleu a miña nai e di, escoita a miña nai de, ah, octava planta. Eu, está na mesa xa para comer, e nada, xa non comí nada ni nada, xa me dixeron que tiña que ir para a Coruña, que fora modiño, tal, e que nada, que me esperaban alá. Bueno, chega esa boa noticia, pero realmente agardábache Correcto. unha intervención moi complicada que Sí, lamentablemente pero non todo o solo mundo eso. supera. Sí, non solo eso, sino que ti chegas ao hospital e no hospital aínda che teñen que confirmar se o corazón é para ti ou non. Porque eu cheguei sobre as 3:30 á Coruña, porque me operaron no Chuac, e resulta que hasta as 7 da tarde non me confirmaron que o corazón era para min ou non, ou si era válido. Entón, unha vez que me confirmaron, veu un cirujano falar comigo, e nada, o que me dixo é: "Sabes o que che vamos a facer?" Mirou así para min, tal, e dixen eu: "Sí, un polo outro." E cambiaron un polo outro. Sí, soa fácil, pero Claro. te falamos dunha operación moi complicada onde en determinados minutos da túa vida está bombeando por ti unha máquina, non? Entendo. Sí, no meu caso creo que foron cerca de 90 minutos, máis ou menos, porque claro, era un corazón perfecto. Que E que no caso de Juan, no caso de Tomé, saíu ben, hai as veces que non sae ben, ti coñeciche unha persoa que estaba tamén agardando no hospital e no seu caso non saíu ben. Hoxe celebramos o Día Nacional do Trasplante, perdoa Sali, pero é importante que veña Tomé a contar a súa experiencia aquí, que ademais agora fai deporte coa asociación de Tradi, porque hai moitísima xente, todos os que estamos aquí podémoslo facer unha vez que non vivimos, os nosos órganos realmente non nos poden axudar, pero pódenlle dar unha segunda vida a este home que se chama Juan, que ten exactamente os meus anos e que dende hai 13 ten unha segunda oportunidade e non ser pola túa nai que che obligou a ir ao médico e pola unidade de trasplantes moi boas que temos en Galicia, en concreto na Coruña tamén, pois non sería posible ter esta conversa hoxe contigo. Moitísimas grazas por vir hoxe. A vos. Gracias a vos.